A normalidade regresa tamén ás festas do Concello de Meis. Logo do parón da pandemia, o San Bieito e a Festa dos Callos recuperan o pulso con diversas propostas culturais e de lecer. Este ano como novidade incorpórase a Casa da Parga a escolma de escenarios escollidos para facer as actividades. O espazo acaba de ser adquirido polo Concello e acollerá a primeira das propostas do calendario festivo o 7 de xullo. Ese día vai haber a apertura simbólica da finca de Parga aos veciños e as veciñas de Meis. Vai haber unha actuación musical baixo os magnolios centenarios que hai na entrada do Pazo pola parte de atrás, pola zona de Rial, e con unha actuación dos Galifunk Brass. E vamos a aproveitar este ano cambiamos un pouco o formato. Se vai a servir un viño albariño de Meis a todas as persoas que vayan entrando para que den unha volta. Vai a ser a tarde noite, logo queremos coato remate de noite porque vamos a ter iluminadas as ruínas da Casa de Parga, os magnolios. A xornada tamén servirá para converter o tradicional pregón nun homenaxe ás veciñas que co seu traballo puxeron en marcha a Festa dos Callos hai agora 32 anos. En lugar de pregón, vamos a trasladar a un homenaxe, aproveitando que este ano é a 30ª edición da Festa dos Callos, a todas aquelas persoas, creo que todas mulleres, que son as que fai 32 anos empezaron coa Festa dos Callos. Son aquelas mulleres que se puxeron cociñando e fixeron aquelas primeiras racións de callos que se serviron naquela primeira edición, e creo que xa chegando á 30ª edición con unha pandemia de por medio, pois que creo que merecen un homenaxe. A Festa dos Callos naceu hai 32 anos, pero celebra este ano a súa 30ª edición, descontando os 2 anos de pandemia. Vai ser o día 10 de xullo. Os precios por persoa son a 7 euros, se o se quera pois con unha cazola e unha taza a todas as persoas, e conta con bebida tamén, a parte da tapa. E tamén se poderán reservar mesa para 14 comensais e a reserva da mesa son 125 euros. Ás 10 da noite tamén temos outra actuación importante, que é a actuación do gaiteiro Budiño, tamén aquí no campo da feira. En esa xornada tamén se celebra a 7ª ruta BTT da Festa dos Callos. O percorrido, vamos recorrer os montes de Castrove e estamos facendo cousas, limpiando camiños, e facendo cousas, penso que interesantes. Moi interesantes, e esperemos que a xente lle guste e quede contenta. Este ano, como San Bieito, 11 de xullo, cadra en luns, nesa xornada tamén se programan actividades con música e unha festa infantil aberta a todo o mundo.